Porque o capital invasor e os sicarios do medo expulsaban ao pobo das súas posicións ancestrales, e porque o corvo da emigración arrancaba os ollos da patria, caiu Moncho Reboiras. Porque os noxentos aboitores do imperialismo voaban sobre o moribundo corpo de Galicia case cadáver ou golem estigmatizado. Porque a guerra nunca remata mentres o pobo non é vencido totalmente, caiu Moncho Reboiras. Porque era preciso erguer unha bandeira en cada corazón de cada home e de cada muller das clases traballadoras de Galicia. Porque había que facer florear rosas roxas en todas as mans traballadoras de Galicia. Caiu Moncho Reboiras. De a bandeira azul e branca e a estrela roxa escintilea, convocando para a loita os homes das galerías subterráneas, os metalúrxicos e os traballadores da pedra, os que labran as entrañas da terra para arrincarlle un anaco de pan, os que soben nas dornas nas noites sin fondo do mar, os que foron botados da patria polo capitalismo invasor,